Máis de 800 atletas participaron este domingo no Trail de Lousame, competindo en dúas modalidades, de 25 km e de 14. A xornada quedou marcada por un novo récord histórico na proba longa. Alexandre Otero fixo historia ao conseguir rebaixar en 4 minutos o récord da proba. O atleta rianxeiro completou os 25 km e máis de 1000 metros de desnivel nunha hora e 57 minutos, unha marca histórica que deixou atrás a del Pidio Gómez, fixada en 2021. Bueno, le vas a una tempada increíble. Sí, será por la dema, así que probamos para el O 2026 igual ou mellor? Mellor, non vimos algo que sea mellor. Unha segunda vitoria para Otero en Lousame, que tamén mellorou a súa propia marca de 2022, sendo esta unha carreira rápida con dous atletas mellorando o récord previo. O segundo posto foi para Damián González Castro, de Boiro, cun tempo de 2 horas, 1 minuto e 17 segundos. Na categoría feminina, a vitoria tamén quedou na comarca. Bea Barroso, do Club Atletismo Noia, gañou a súa primeira vitoria no Trail de Lousame, completando os 25 km en 2 horas, 37 minutos e 48 segundos. E no podio acompañaron a Lucía Peón e Xirle Carolina Garcés. A carreira espectacular, o ambiente más feliz. Estamos a Casintia, esto es espectacular, ¿sabes? Esa con este día inmejorable, ¿no? Non podía ser mellor. Pola súa parte, no percorrido curto de 14 km, o vitorioso foi Adrián César, do Club Atletismo Santiago, quen, tras quedar segundo ano pasado, esta vez logrou a primeira posición cun tempo dunha hora, 7 minutos e 17 segundos. ¿Qué te pareció o percorrido, trazado, sinalización? A verdade é que unha maravilla, a sinalización das millores que encontrei de trail de todo o Galicia. Moi contento, a verdade, moi contento. ¿Cómo se plantea 2026? Moi forte. Na categoría feminina da proba curta, Julia Salvado foi a máis rápida, cun tempo dunha hora, 22 minutos e 47 segundos, seguida de Carmen Rodríguez Villaverde e Nerea Castro Nogueira, que entrou xunto a súa irmá na propia meta. Ademais das vitorias xerais, tamén houbo premios para os mellores locais. En concreto, os máis rápidos de Lousame foron Elena Torea e Manuel Gómez no trail longo e Fran Oviedo e Andrea Gómez no percorrido curto. Este ano, o Trail de Lousame tamén foi puntuable para o Galicia Trail Running Series, pechando así a tempada de trail en Galicia. Unha xornada intensa, chea de emocións e con alto nivel competitivo que marcou o Trail de Lousame.